unha mortes por un accidente debido a fallos na seguridade e ninguna dimisión. Estamos falando dun accidente que non se teria producido se a infraestructura contase cos medidas de seguridade inicialmente proxectadas. Alguén decidiu, dentro dun plan de aforro elaborado entre 2010 e 2011, eliminar o sistema RTMS, sistema que entramos como da curva da Grandeira. O frean automáticamente o tren, incluso se hai unha desatención ou un erro do factor humano. O cambio do proxecto inicial significou que neste tramo, en caso de acontecer un erro humano, produciríase un accidente coas consecuencias trágicas que todos coñecemos. O único sistema de seguridade era o factor humano. E como di o xuiz Araez, como digo os expertos, que aconteza un erro humano é cuestión de tempo. E, polo tanto, por lógica, na curva da Grandeira que houvese unha traxedia desta magnitud era cuestión de tempo. Para maior abondamento, houve informes, como aquí se dixeron, escritos, que advertiron e que o denunciaron en tempo. Ainda así, houve un cambio de goberno e mantívose o sistema de seguridade igual, sin implementar sinxelas medidas que agora, despois do accidente, se tomaron. Colocar unhas balizas cun custe inferior a 6.000 euros que reducen automáticamente a velocidade. Tamén no resto da vía estaba instalado o sistema RTMS, pero resulta que non funcionaba porque non era compatible cos trens que por allí circulaban. Unha negligencia que, afortunadamente, esta non costou vidas. O cambio do proxecto perpetrado e non corregido causou o accidente, pero tamén evidencia un gano á cidadanía cando se nos vendeu aos galegos e galegas unha infraestructura de primeira, un tren de alta velocidade vendido a bombo e platillo, cando en realidade era un sucedáneo de tren de alta velocidade sin as condicións de seguridade de alta velocidade e sin o ancho de vía de alta velocidade. Despois do accidente houve actos solemnes, grandes frases que, como nos temíamos, eran cara a galería. Houve tempo tamén para a infamia, declaracións dos máximos responsables da DIF, do Ministerio de Interior, do señor Feijó, blindando os contratos no estranxeiro da alta velocidade española e poñendo no punto de mira única e exclusivamente o maquinista. Declaracións que preocupábanse de blindar, como decía, os contratos de alta velocidade. Pouco lhe importaba o sentimento das persoas e das vítimas, e incluso dos familiares dun maquinista. Rápidamente vimos o contraste entre a sobreactuación dos días posteriores e a inactividade á hora de investigar e depurar responsabilidades. Cargar as tintas no maquinista e proteger os altos cargos da DIF e de Fomento. Diz que estos altos cargos da DIF e do Ministerio non se ocupan desas minucias. Ocúpanse seica de cobrar e facer negocios. Costa creer, sin embargo, que os responsables do cambiazo que propiciou o accidente, o eliminar os sistemas de seguridade de respaldo, só fosen técnicos rasos de Fomento, xa que, como dixo Suiza Daez nun auto emitido 18 de outubro de 2013, en el suceso que se investiga, además, se debe tener en consideración que la modificación del proyecto original parece tener su origen en la política de inversión de la DIF, puesto que a la vista del segundo informe sobre las propuestas del modificado proyecto de junio de 2010, el modificado se inserta en un plan de reducción de costes de obra y mantenimiento. Asimismo, resulta del mismo que esa propuesta fue objeto de estudio durante varios meses, durante los cuales puede presumirse racionalmente los responsables de la toma de decisión de la DIF tuvieron ocasión de analizar, preguntar, requerir y debatir la procedencia o no de estos modificados, y que el documento finalmente tuvo que estar a disposición de todos los miembros del Consejo, que sin duda podían rechazar la propuesta. Pues ainda así, ainda que ven en esto, si os altos cargos de la DIF y de Fomento autorizaron esto, tienen que responder. Y si no autorizaron y dejaron hacer o no se enteraron, también tienen que responder. A principal reivindicación das víctimas, dos seus familiares, o esclarecemento da verdade, a depuración de responsabilidades dos verdadeiros responsables, e, por último, que se tomen medidas para que non volte a suceder no futuro. Pero vostedes bloquean as comisións de investigación, aquí e no Congreso. Dixéronos primeiro que o Parlamento Galego non era competente. E resulta que chegaron a petición da Comisión de Investigación no Congreso en Madrid e tampouco se constituí Comisión de Investigación. Nos creemos que o Parlamento Galego ten que constituir esta Comisión de Investigación por respeto ás víctimas, pero tamén pola dignidade desta Cámara. Acaso o Parlamento de Galicia non ten nada que decir e ten que mirar para outro lado diante do accidente máis grave da historia do ferrocarril galego? É unha cuestión de decencia e de dignidade.
E ademais, non é óbice para que se depuren as responsabilidades penais, xurídicas e administrativas, pero as políticas tamén. Se non estamos mandando un mensaje, unha mensaxe moi mala sociedade. Colocamos responsables, cobran sueldos millonarios, fan negocios e resulta que a hora de asumir as responsabilidades os únicos que asumen son os curritos. Nada máis e moitas gracias.